Bo día, que tal? Benvidos un día máis aquí ás entrevistas de xornaldelugo.com, onde nos achegamos un pouquiño máis aos candidatos a representar a nosa provincia nos vindeiros comicios electorais do 10 de novembro. Hoxe temos connosco a Ana Prieto, expresidenta do Colexio Oficial de Farmacéuticos e número 1 do PSOE para o Congreso dos Deputados. Bo día. Hola, bo día. Bo día. Vamos ver. Onte estaba aquí o señor Olano e preguntábamos polo AVE e decía que o ministro de Fomento viñera a mentir a Lugo os lucenses, que era unha vergonza. Como ven desde o PSOE, nós tamén atallábamos dicindo que isto xa viña de atrás, que non é cuestión só de que aparecera onte, el daba a súa resposta. Como está a situación do AVE a chegada a Lugo, non? Bueno, primeiramente hai que decir que o ministro non minte. Si alguén minte, foi o señor Feijo cando no ano 2009 nos dixo a todos os galegos e as galegas, especialmente os lucenses, que si ele era presidente da Xunta, iba a traer o AVE. E sabemos que 11 anos despois, pois esa promesa quedou pois en auga de borrajas. Decir que o ministro Ábalos comprometeuse a que Lugo estivera conectado ca alta velocidade. Ese compromiso vai ser efectivo e vai se cumplir nos plazos previstos. Tamén decir que con respecto ás infraestructuras, pois foi o PP o que tivo nun caixón metido durante 3 anos con unha ministra galega, con Ana Pastor, pois o proxecto da Intermodal de Lugo, que recuperamos pois os socialistas. E decir tamén que no último Consello de Ministros, así o dixo aquí en Lugo a ministra Nadia Calviño, pois quedaron licitadas as obras por un importe de 100 millóns de euros para a mellora da liña de Lugo, Monforte, Ourense. E decir todavía que este goberno vai seguir traballando e queremos seguir gobernando, pois para seguir traballando e traer a Lugo pois nos plazos previstos todas as infraestructuras que están comprometidas ca nosa cidade e ca nosa provincia. Tamén planteamos eso, porque además é unha cuestión moi moi recurrente en min, que non temos conectada, sobre todo a parte de Viveiro coa provincia de Lugo, e para a saída da mercadorías, por exemplo, o porto do Celeiro, a famosa merluza do Pincho, a pescada, é unha das cuestións básicas para artellar a provincia de Lugo, sobre todo no, desde o punto de vista industrial máis importante que ten a provincia, de xeración de emprego, Alcoa, os portos de Burela e Celeiro, etc. Cando se vai a facer, porque o señor Olano, que vive en Viveiro, decía que estaba a piques de rematar, pero hai unha parte moi importante que é a saída de Viveiro, non? Porque está o corredor desde a autovía a Foz, pero aí casi remata, non? A ver, nos levamos 14 meses gobernando. Nestos 14 meses pusimos en marcha moitísimas medidas, recuperamos proxectos que estaban pois enterrados nun caixón. Somos conscientes das necesidades que ten a industria, que ten neste caso pois o que estás comentando pois dos portos de Viveiro. Vamos a traballar para que todo o que signifique riqueza para a nosa provincia, xeración de emprego, poñer todos os medios necesarios e imprescindibles para que teñamos esa riqueza que temos, pois que a podamos exportar e que poidan salir as mercadorías da mellor maneira posible, pois da máis sinxela e da máis rápida. En eso estamos, en eso traballaremos e seguiremos traballando, sobre todo si recibimos os votos de todos e de todas as progresistas que permitan que haxa un goberno socialista pois que traballe e que siga traballando e que este comprometido, que siga comprometido con esta provincia, como xa demostramos nestes meses de goberno. Alba. Un dos temas que máis interesa, máis importa, non, os lucenses e o emprego. Temos unha falta real de postos de traballo. O paro, bueno, está, digamos, estancado, ¿no? Porque, bueno, as últimas cifras non son moi alentadoras. Que solución se lle pode poñer a eso? A ver, nós sabemos, somos conscientes de que o emprego é unha das nosas tareas fundamentales
é un piar das nosas políticas, pero queremos xerar un emprego digno. Non queremos empregos que xere traballadores pobres que non cheguen a fin de mes, como así pois se veu facendo durante estes anos de goberno do Partido Popular. Queremos empregos dignos, sobre todo para as nosas mozas e mozos, para que poidan formar un proxecto de familia, un proxecto de vida, e que sexan traballadores que dignamente teñan unhos soldos e unhos salarios que lles permitan chegar a fin de mes con dignidade e sacar adiante pois ese proxecto de vida, esa emancipación, esa salida pois da casa dos pais e poder pois ter pois a súa propia forma e proxecto de vida. Para todo iso tamén xa empezamos a aplicar políticas relacionadas ca conciliación, para eliminar esas fendas salariais entre mulleres e homes. Queremos que se teñan empregos dignos para que tamén a esperanza de vida, a natalidade se fomente, porque non hai que olvidar pois que as políticas do Partido Popular en Galicia, expresamente en Lugo, pois non fan nada para incrementar esa tasa de natalidade. Nos creemos que a tasa de natalidade se incrementa e se favorece pois creando empregos dignos e poñendo ferramentas pois para favorecer as conciliacións familiais e laborais. E non en van, pois xa 2.000 lucenses favorecense dos permisos de paternidade que vemos de implementar e que vamos a seguir de maneira progresiva ata que cheguen a equipararse cos permisos maternais. Sí, porque unha das grandes eivas non só de Lugo, sino de todo Galicia e, bueno, da famosa España vaciada, está no abaixo índice de natalidade, temos a pirámide invertida e non se están facendo unhas políticas, por exemplo, as políticas de 0 a 3 anos onde os nenos se escolaricen e non haxa que pagar as garderías. Esa é unha das cuestións básicas, por exemplo, por un lado, para unha economía máis doada para as familias e, por outro, a conciliación. É verdade que esas políticas están transferidas á Xunta, co cual non é tanto o Estado, pero o Estado si debe implementar unha serie de diñeiro nos presupostos do Estado para que poda chegarse a que haxa esa escolarización de cero a... Sí, nos no noso programa electoral pois levamos esa implementación da educación universal e gratuita para aos nosos menores de 0 a 3. Todo eso favorece pois a conciliación, a que as familias poidan, os pais e as nais poidan acceder pois a traballos, precisamente eliminar pois esas brechas salariais, esas fendas de xénero que moitas veces pois as mulleres, aínda que sean novas, pois están perxudicadas precisamente por falta de políticas que fomenten a natalidade e que fomenten a conciliación e a corresponsabilidade. Creemos que Lugo pois está olvidada das políticas, neste caso da Xunta, que leva máis de 11 anos gobernando, e das políticas pois foi olvidada do Partido Popular a nivel nacional, que estivo 7 anos gobernando e que non fixo e non levou a cabo medidas suficientes para garantizar a corresponsabilidade e a conciliación e a eliminación, sobre todo, da fenda salarial entre mulleres e homes. Hai unha cuestión que tamén para a provincia é básica desde o punto de vista xa non do AVE, que é básica, pero tamén as infraestructuras que as outras, e iso depende do Estado, con Santiago, por exemplo, o tema da autovía de Santiago que prometeu Aznar, o recordábamos onte tamén o señor Olano, cando a famoso Consello de Ministros na Coruña, caro ano 2004, e 15 anos despois seguimos sin esa autovía, e xa se pasaron tanto o Partido Popular como o Partido Socialista. Estamos a piques de chegar ao 21, que é o ano xacobeo. Vostede cree que se gana o Partido Socialista, no ano 21 teremos a autovía Santiago-Lugo? Nos queremos ganar as eleccións por moitos motivos, pero necesitamos un presuposto, un orzamento para levar a cabo calquera política, porque sin orzamentos non é posible facer nada. Creo que o goberno socialista, estou firmemente convencida que nestes meses de goberno pois demostrou que as infraestructuras na nosa provincia son unha das súas prioridades. O ministro Ábalos de Fomento estuvo recentemente en Lugo, asegurou
que, como decíamos antes, ao principio da entrevista, que o tren a conexión ca alta velocidade a teríamos en Lugo. O tramo da A54 entre Arzúa e Santiago inaugurouse tamén recentemente. Queda o tramo entre Palas, Melide e Arzúa, que estará rematado sin retrasos e cumplindo un calendario previsto para que todos os lucenses podamos ter por fin esa autovía a Santiago tan demandada e tan necesitada e tan solicitada. Recordar tamén que foi un goberno socialista o que na Nacional 540 pois fixo a reparacións estritamente necesarias para reparar esas fochancas, eses baches, e que continuaremos pois co arranxo tamén desa Nacional 540 que conecta Lugo con Ourense a través de Chantada, e que tan necesitada estaba de esas reparacións, que incluso a nivel de Chantada hubo unha manifestación veciñal para demandar esos arranxos na estrada. Sí, bueno, xa para ir rematando, parece que os pactos para formar goberno son complicados, pero segundo as enquisas pode que sexan necesarios. Que estarían dispostos a volverlo a intentar ou... Bueno, nosotros estamos, a ver, a cidadanía o 28 de abril pois encomendounos unha tarea que era de formar goberno o Partido Socialista. E nós nos pusimos a formar goberno. Precisamente nesas fechas fomos bloqueados polas tres dereitas e por Unidas Podemos, que por cuarta vez en cinco anos bloqueou a formación dun e a investidura dun presidente socialista. Nos ahora mismo deberíamos de estar traballando, non deberíamos de estar en campaña electoral, pero sin embargo estamos a piques do 10 de novembro de ir a votar nesta campaña electoral porque sufrimos ese bloqueo. Por eso, para salir deste bloqueo, pedimos o voto a todos os progresistas, porque a única maneira de salir do bloqueo é cos votos de todos e de todas as progresistas que voten o Partido Socialista. Hai moitísimos motivos para votar o Partido Socialista. Nestes meses de goberno, con 84 diputados, pois subimos o salario mínimo interprofesional, universalizamos a sanidade, que fora retirado ese dereito por las políticas do Partido Popular de Mariano Rajoy. Subimos as pensións, fomos quen pois de sacar medidas pois como falábamos antes de garantizar a corresponsabilidade e a conciliación familiar e laboral. Subimos as pensións e queremos seguir gobernando con unha maioría suficiente que garantice a investidura dun presidente e que tamén garantice a gobernabilidade deste país, porque queremos seguir traballando nas pensións, garantizando a súa sostenibilidade e vinculándolas á Constitución, blindándolas na Constitución. Queremos que as persoas que teñen dereitos a decidir en que momento queren poñer fin a un proceso de enfermidade, de sufrimento, como é a lei da morte digna, a lei da eutanasia, pois teñan dereitos e liberdades para poder exercer ese dereito. É dicir, cando unha persoa sufre unha enfermedade grave, unha enfermedade incurable que lle está proporcionando un sufrimento inadmisible, físico ou psíquico, pois que esa persoa teña a capacidade decisoria con todos os dereitos e todas as garantías de en que momento poñer fin ao seu ciclo vital. Queremos seguir pois traballando polos pensionistas e por todas as persoas que teñen dificultades económicas, por exemplo, eliminando o copago aos medicamentos, que hai unha barreira económica que se lle ponga a un paciente que necesita unha medicación e que moitos pacientes deciden non retirala por un motivo estritamente económico, cando foi prescrita por un médico, recetada por un médico, é necesaria para a súa saúde. Recordo cando a carta da ministra Fátima Báñez decía que lle subía un 0,25 as pensións, que significaba pois que lle subía un euro, e os pensionistas tiñan o copago de unha media de 4 euros o mes. É dicir, se presume de que se subía un euro as pensións e logo se lles quitaba poder adquisitivo poñéndoles un copago de unha media de 4 euros. Pois non so que queremos tamén garantizar que as persoas que non dependan
da súa carteira, do seu bolsillo, dos seus recursos económicos para ir ao dentista. Que queremos que as persoas teñan acceso á saúde bucodental e que non dependa, como xa dicen, do poder adquisitivo das persoas. Bueno, queremos traballar e seguir traballando contra a violencia de xénero. Nós non podemos permitir que haxa partidos que non recoñezan que existe pois esa violencia de xénero e que queran derogar a lei da violencia de xénero. E de todo iso se sale e se consigue pois votando o DCN con un voto progresista que vote o Partido Socialista, un voto moderado que signifique que non sumen as tres dereitas e que non teñamos a Abascal sentado no Consello de Ministros decidindo as políticas de toda España como está facendo, por exemplo, en Andalucía, que temos a un partido que non lle reconoce os dereitos e as liberdades das persoas decidindo as políticas que se están levando a cabo en comunidades autónomas. Ben, pois, a ver, porque a cuestión está bastante equilibrada en este momento, os dous bloques, os de esquerda e os de dereitas, está bastante máis achegado que estaba aí, en abril, a ver o que pasa. Moita sorte nesta campaña, moitas gracias por achegarse hoxe aquí a falarnos e a falar a todos os nosos lectores do que os plantexamento que fai o Partido Socialista para estas novas eleccións. Moitas grazas. Moitísimas grazas.